Bueno, bons días a todos. Moitas gracias por asistir a este acto de presentación da Guía das Iglesias do Románico da Ribeira Sacra. Unhas breves pinceladas, porque, bueno, estamos 4 aquí na mesa, cada un terá a súa parte, e non vos asustedes por estar 4, porque vamos a ser breves ou trataremos de ser breves e concisos. E eu que fago a presentación, bueno, dar unhas pequenas pinceladas acerca desta guía. Unha guía que comenzou a rodar alá por o ano 2014 e desde o primeiro momento en que lle dixen a Daniela que había que empezar a buscar bibliografía, documentación para facer unha guía do románico, porque entendíamos que hai libros moi bons, moi importantes que profundizan na historia, na arte, no estilo de determinadas iglesias, pero entendíamos que faltaba unha obra para o gran público, unha obra accesible e, además, enfocada para todo tipo de públicos, ca idea, ca pretensión de fomentar, visibilizar, potenciar un elemento do patrimonio tan importante como é o románico aquí na Ribeira Sacra. E, de feito, incluímos desde ese ano 14, ben é certo que partillando con outras ocupacións que a veces nos apartaban deste obxectivo de sacar a guía, pois a partir desa data comenzamos a recorrer estes 72 edificios que consideramos son todos os que teñen algún elemento románico. E como despois podedes apreciar na guía, pois, inda que escapamos de facer románico de primeira ou de segunda ou de terceira, según a impronta do estilo románico, pois así van tamén ter un espacio maior ou menor, sobre todo no elemento gráfico, en función de se estamos diante dunha iglesia que poderamos considerar senlleira como a na que estamos neste momento, ou outro tipo de edificios donde por distintos avatares do tempo e da historia, pois ese estilo e esa impronta románica foron desaparecendo, foronse perdendo ou quedaron aillados en algún elemento como as portas, algún capitel, o arco triunfal, etc. Polo tanto, esta guía é froito de un longo proceso que tamén permitiu ir madurando o formato, ir madurando o estilo vocal que íbamos presentar e foronse cambiando ao longo do tempo distintos aspectos. O que presentamos hoxe aquí non é unha publicación de investigación que pretenda aclarar, poñer luz en certas lagoas que aínda hai sobre certos mosteiros ou sobre certos templos. Para iso xa están investigadores e estudiosos que profundizan en cada un deses templos. Este é outro tipo de publicación, é unha publicación enfocada á divulgación, enfocada á visibilización, ca idea de universalizar o fenómeno, a impronta deste rico patrimonio que temos aquí. E o quere facer desde distintos puntos de vista. Un deles é, de alguma maneira, facer unha chamada de atención para todos nós da importancia deste patrimonio, deste legado que nos deixaron os devanceiros. E con isto, de alguma maneira, estamos a coller autoestima sobre o noso, sobre o propio. O propio e o noso que agora empeza a despegar e empeza a dar importancia, pero que pasou momentos de grande dificultade en consonancia co abandono que sufrimos no eido rural. Volvo a repetir que é unha publicación pensada máis que nada na divulgación en ese gran público, pero a par que queremos tamén incrementar o orgullo, a autoestima sobre este patrimonio, tamén somos conscientes de que este patrimonio, por lo
románico, como outros moitos, pero neste caso concreto o románico, pode ser ou será un alicerce moi importante para o desenvolvemento socioeconómico, para atraer visitantes, para que dinamice un pouquiño esta sociedade rural tan abandonada na que vivimos. De todos os xeitos, ainda queda moito camiño por recorrer, xa que ainda hai eivas moi importantes. Isto temos que facer conscientes de que hai que cuidar o entorno, non só os edificios, sino tamén o entorno destes edificios, si queremos que sirvan como unha potente plataforma de atracción de visitantes e que estes axuden a dinamizar e a crear unha dinámica socioeconómica no noso entorno e creen oportunidades para traballar, para non ter que emigrar, para non ter que marchar. E entre esas eivas, está o cuidado dos entornos, está un pouquiño tamén potenciar a restauración, que algo se está facendo neste eido, pero que é moito que queda por facer e por levar adiante, e habrá que no seu día escoller unha serie de elementos máis probablemente salientables e propiciar uns horarios de apertura para que a xente poda visitalos por adentro, que non só as visitas se circunscriban a unha visita posterior dos templos. A guía en concreto ten varias partes ou varios apartados que a grandes rasgos os podemos sintetizar nunha introducción. Pareceunos importante contextualizar o fenómeno do estilo románico no seu momento, na súa época histórica, na sociedade e na economía do momento. Por iso hai unha introducción explicativa acerca deses séculos a veces chamados oscuros, pero que probablemente non foron tan oscuros. Logo veñen xa as fichas que aí, como decía ao principio, se diferencian entre aquelas que corresponden a grandes mosteiros ou grandes igrexas e, polo tanto, van a ter un desenvolvemento maior a nivel de elemento gráfico, 3 páxinas de fotografías e planos, e logo outras que teñen menos impronta románica, donde a presencia gráfica vai disminuindo ata unha páxina, e logo outras que calificamos de minifichas, donde ese elemento románico é hoxe en día un aspecto marginal das construccións. E a maiores metemos un glosario gráfico que a min me gustaría haberlo tido cando nos meus tempos de estudiante na Facultade de Historia, que era sempre unha eiva que un andaba buscando como é unha mocheta e como é un capitel corintio e tal. O capitel corintio era moito máis fácil, pero había moitos términos e había moitos elementos do estilo románico que non era fácil conceptuar mentalmente lendo a súa descripción. E logo rematamos con un mapa onde aparecen reflexadas todas as iglesias, independientemente que cada ficha leve o seu mapa concreto, o seu código QR para localizala, para que non haxa ningún problema e facilitar así o acceso de chegar aos lugares, pero ao final de todo vai un gran mapa onde aparecen as 72 iglesias para dar unha imaxe un pouquiño de conxunto do fenómeno e da importancia que ten a presencia do románico nesta zona no que chamamos a Ribeira Sacra. Como vos decía ao principio, hai un texto, cada ficha leva un pequeno texto descritivo dos elementos máis salientables de cada un dos templos, e estes textos están sintetizados das grandes obras dos investigadores, desde Izquierdo Perrín, Xosé Lois García, Jaime Delgado, e un largo
aproveitar a ocasión de estender os agradecementos a cantidade, que así aparecen reflexados na guía, a unha gran cantidade de veciños que dispuxeron do seu tempo para abrir os nosos templos, para poder visitalos, para ver in situ a importancia ou a impronta deste estilo románico. A parte de veciños, tamén non quixéramos deixar de citar a asociacións como Mais que Románico, ou a Beatriz Pereira, que colaborou directamente con nós, ou mesmamente a Izquierdo Carril, que cedeu con Franco Taboada ou con Santa María la Real, pois os planos que podedes despois ver e disfrutar da guía, e non quixera deixarme a nadie, porque creo que nos créditos da guía vai un pouco todo o mundo, e agora son os nomes así un pouquiño que me veñen á cabeza, non? Entón, pois, dito isto, vamos a dar paso a don Eduardo Vidal, diputado de Turismo da Diputación de Lugo, que colaborou económicamente na edición desta guía, que, como podedes comprobar, é unha edición costosa, o fixemos a todo color, fixemos sacar ao final un produto, por así chamalo, palable e con todas as da lei, de que poda ser unha guía de referencia pensada nese gran público, nesa xente que se acerca ás nosas terras e que quere coñecer elementos senlleiros daqui, da zona, da Ribeira Sacra, en definitiva. Entón, xa sin máis dilación, doulle paso a don Eduardo Vidal, representante da Diputación de Lugo. Moi bons días, moitas gracias, José Antonio, moi bons días, Ramón, bons días, secretario. Para que hoxe estemos aquí, evidentemente, probablemente o máis doado, o papel máis doado que a Diputación de Lugo, chegar con unha obra, con un plantexamento feito e apostar, axudar para que esta obra vira ao día de hoxe. Ora, detrás dela, como ben acaba de dicir José Antonio, hai un traballo de moito tempo, un traballo de moita xente, un traballo de unha implicación e un coñecemento que evidentemente hai que agradecer a todas as persoas que participaron e quixera, pois, en nome da Diputación de Lugo, dar os parabéns á Fundación Xosé Soto de Fión por a extraordinaria labor que realiza dende o Pazo de Alxeriz. Sen dúbida, todo un referente consolidado no ámbito da recuperación e da difusión do noso patrimonio cultural, etnográfico e cultural. E para mí, polo tanto, é un placer poder estar presente neste acto de presentación da Guía do Románico da Ribeira Sacra e moito máis facelo nesta contorna especial da Igrexa de San Estevo de Ribas de Miño, por ser un exemplo de ilustre a perfección a introducción deste estilo no sur da provincia en íntima conexión coa influencia que na súa expansión tivo a Catedral de Santiago e a arte dos seguidores do mestre Mateo, compartindo protagonismo con outras xoias monumentais próximas como San Paio de Diamonte, Santa María de Pesqueiras, San Vitorio de Ribas de Miño, Santa María de Sete Ventos, San Xoán da Cova ou Santa María da Migueira do Miño, entre outras. O románico é, polo tanto, símbolo de identidade e ofrece algunhas das mellores imaxes icónicas do territorio da Ribeira Sacra, onde temos a maior concentración desta arte no eido rural a nivel europeo. Un arte que ilustra a perfección as pegadas de xeneracións enteiras e o intercambio de valores humanos a través de algo que non é só unha manifestación puramente estética, senón unha forma de contemplar o universo e o imaginario medieval a través dos ollos dos mestres canteiros. Unha ferramenta doutrinal e didáctica que busca explicar as orixes do home e a dicotomía entre o ben e o mal nunha sociedade na que a religión está presente. Non é discutible, polo tanto, a importancia que para a nosa memoria colectiva ten esta arte e, por este motivo, son benvidas todas aquelas iniciativas que axudan a perpetuar o seu coñecemento, o que implica unha mellor accesibilidade tanto física como intelectual do patrimonio á sociedade, sen a cal carecería de completo sentido. A Guía do Románico, que hoxe se presenta, constitúe, pois, unha forma moi amena e visual e completa de achegármonos aos aspectos esenciais deste legado, o que adquire vital importancia nun territorio que aspira a ser ben mundial. Unha aposta
que apoiamos decididamente desde o principio da Diputación de Lugo e que acordamos que sexa unha realidade un culto espazo de tempo. Esta declaración da UNESCO será, sin dúbida, fundamental para impulsar o recoñecemento internacional do territorio e dos seus valores, entre os que a espiritualidade da arte románica constituye a esencia que nos permite entender o presente sen perder de vista o pasado e proxectalo, como non, en clave de futuro. Parabéns, novamente, pola iniciativa da Fundación José Soto de Sion, que esta guía supoña un paso máis no encadre da estrategia global do xeodestino turístico da Ribeira Sacra e na aposta por un turismo sostible, responsable e de calidade baseado no aprecio polos valores locais do territorio. O traballo de Fundación, sin duda, é un dos mellores indicativos de que as cousas se están facendo con interactividade de moitos de vos. Dicía ao principio que o máis doado probablemente da Diputación é poñer o diñeiro para axudar a que esta salga a vista. E hoxe é un día moi importante, tiñamos unha carencia importante esta guía desde o principio que Xosé Antonio falou con nós, falou na Diputación para poder aportar unha cantidade pequeno ou grande, pero non cerramos as postas incluso a que chegado o caso pues, podamos repetila. Por tanto, seguro que haberá máis edicións e máis posibilidades de que o noso arte, a nosa cultura, a nosa paisaxe, o noso patrimonio seña espallado non só entre as fundacións, senón de todos aqueles entes administrativos que estamos, pues, bueno, comparando o territorio e é que si o que tendemos que hacer. Repito, moitas gracias a todos. Larga vida a guía, larga vida a outras publicacións e larga vida polo traballo que se está facendo en Fundación. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, Eduardo. Ahora vai tomar a palabra don José Mario Vázquez Carballo, que tamén teño que agradecerlle tanto a diócesis as facilidades que deu para acceder a los templos, como a súa ilusión desde o primeiro momento en que yo comentei por facelo aquí neste templo tan emblemático. Don José Mario. Gracias, Xosé Antonio. En primeiro lugar, quixera agradecerche a invitación por doble razón. Unha fundamental é que eu fui bautizado aquí nesa pila bautismal hai 64 anos e, polo tanto, estou na miña igrexa parroquial nativa, onde nacín, a terra que quero tanto e que amo tanto e a que volvo todas as semanas. E se pudera residir permanentemente, que é o meu gran desexo, pois o ver o cero. Pero non pode ser sempre así, pero indudablemente sigo traballando as terras por amor ás terras e á terra, non por a rentabilidade, e intento incluso elaborar viño o mellor que podo tamén, non por rentabilidade, porque nos costa cartas a min e aos socios, e por iso é significativo para min, e eu agradezco a José Antonio pois esta invitación por estar na miña casa, no xeito, nesta igrexa onde fun criado, onde viña moitas veces, escollido da man da miña nai. Eso por un lado. Por outro, no nome da diócese, eu tamén quero agradecer. Comentaba yo visto que viña hoxe presentar, esta mañá estiven con él, que viña presentar esta guía, e dixo, non se nos ocurriu a nos facela. E dixo, pois, nos, Xosé Antonio, e nos, que é un diocesano, bendito sea Dios, que a alguén se lle ocurriu facela. E que é unha guía distinta a esta. Eu quixera sinalar eso. Gracias a Dios, hai moitas guías da Ribeira Sacra. Esta mañá ainda estou facendo un repasiño, hai bastantes, ao mellor desconhecidas. Pero, por exemplo, eu nun artículo de 2007 citaba unha de Francisco da Rocha, Orientarse pola Ribeira Sacra, Viaxe ao interior, editada na Coruña en 2005, pero podía citar moitas. Acaba de editar Rimpego, unha guía, bueno, moi sencilliña, que ademais se chama algo así como unha guía áxil, me parece que é o subtítulo, unha guía áxil da Ribeira Sacra. Por suposto, temos moitos estudios, están os grandes tomos de Hércules, fermosos, de fotografía, etc.
o cual fala da significatividade que está adquirindo a Ribeira Sacra. Cando sobre algo se fan moitas guías, é que é importante aquilo sobre o que queremos guiar aos demais. En este caso, eu quixera resaltar que a guía de José Antonio, esta que temos agora nas maus, é distinta e inédita, por moitas razóns. Entre elas, porque non solamente é unha guía, e dice que pretende fundamentalmente divulgar, pero eu polo que puden ver xa no boceto, cando me enseñou, estamos ante unha guía con seriedade científica, con rigor científico, que en moitas atopámonos con bastantes mentiras. Bueno, ás veces son mentiras, porque non se investiga adecuadamente, non hai investigar seriamente moi serio. E por iso se escriben moitas cousas, ás veces non fundamentadas e mal citadas. Por lo tanto, unha guía con certo rigor científico, a mí me parece que é importante. E quixera resaltar tamén que está, como poden ver, en castelán, en inglés, en galego, por lo tanto, é tamén un valor significativo. Que é o específico desta guía? O específico de calquera, pues, en primer lugar, é que se centrou nas iglesias románicas, que supo distinguir moi ben iglesias románicas e iglesias con románico, o cual me parece tamén moi serio, moi bonito, moi interesante.